O caraxo, vamos dar unha volta. É un coche que sempre me encantou porque ten unha condución moi peculiar, moi espectacular. Precisamente por eso sempre che queda aí o ter un Escort, digamos, pata negra. Entón, pois, bueno, xa é un proxecto que levaba aí moitísimos anos, esperando a que lle tocara. E, bueno, agora mesmo tocoulle e aí estamos empezando a disfrutar dele. Desde un principio que decidimos facelo, decidimos que queríamos o mellor. Conseguimos unha mecánica BDG, cas millores especificacións da época que eran os inyección. De feito, que estes motores non se comercializaron nunca, só foron construídos para coches de competición. Incluso máis pensando en fórmulas, en barquetas, que non en coches. Incluso a bomba de inyección deste coche provén da Fórmula 1 dos anos 70. Este tipo de coches que, claro, corren moito pola relación peso-potencia, non hai electrónicas que te axuden a traccionar, non hai moitas cousas que... Entón, pois, tens que ir un pouco a ter a máxima potencia posible e o menos peso posible. Calquera cousa, por minúscula que fose, se podía evitar poñer, evitouse. O que se puxose con un material o máis lixeiriño posible. E, bueno, así, ainda así, home, estamos, creo que bastante ben, pero, bueno, pesa 900 kilos. Me está costando un pouco máis sacarlle o rendimento a esta mecánica, porque, claro, non tes un par motor, todo é moi primitivo, a caixa en H, dura, diferencial, rígido. Entón, bueno, a verdade é que hai que facer kilómetros para poder leválo ao límite. Creo que ainda nos faltan uns cuantos rallies, pero non cabe duda que foi un proxecto que hasta ahora saliu ben, bonito.